O venres comezou en Rianxo as festas na honra da Virxe da Guadalupe, festas declaradas de interese turístico de Galicia que cada ano atraen a milleiros de persoas ata esta vila do Barbanza. A programación foi desvelada esta mañá nun acto no que participaron o alcalde de Rianxo, Adolfo Muíños, e membros da Comisión de Festas. Do 7 ao 14 de setembro, Rianxo viva as súas festas máis grandes, a Festa da Guadalupe, 7 días de celebracións nos que se misturan tradición, relixión e animación para desfrute de maiores e pequenos. O alcalde de Rianxo agradeceu o gran esforzo que fai a Comisión de Festas para lograr sacar adiante estas celebracións. Estas son as festas de Guadalupe, son un símbolo para toda a xente de Rianxo, que as disfruta, que as vive, que sae á rúa, que sae bailar, que desde a primeira hora da mañán está pendente do que se fai, non? Son as festas, polo tanto, moi importantes, donde hai, ademais, unha comisión de festas que as dirixe de maneira magistral e permite pois, que ano a ano teñamos no noso concello unha das mellores festas, xa non digo xa da propia Bisbarra, sino incluso un referente a nivel galego do que son unhas festas, non? Veñen, como sempre, como estes últimos anos, oito noites, sete días, sete xornadas cargadas de intensidade, que mañán venres pois será o día de comenzo e o pistoletazo de saída, non? Eu quero agradecer á Comisión o traballo que fai, é absolutamente impagable o traballo que fai a Comisión de Festas da Moreniña para que todos os anos teñamos este programa. As festas comezan o venres co Chupitaso, que este ano estará acompañado de animación musical co concerto da banda Mad Queen con tributo a Queen. O sábado ás 2 da tarde o grupo Airiños, que este ano cumpre 85 anos, será o encargado de ofrecer o pregón inaugural, unha xornada que acollerá a 11ª edición do Festival Rock in Rian. Dende a Comisión de Festas agradecen o apoio do povo e do concello. Estou moi contento este ano, estamos achicados os da Comisión de Festas, porque o tempo creo que nos vai axudar. É o principal nunha festa, a ver o tempo. E despois o resto está todo controlado. Darlle gracias á xente que colabora para a festa desinteresadamente, porque gracias a deles podemos logo aclarar, facenlle frente a todos os gastos. Eu vou agradecerlle a todo o mundo en general o que nos axuda, porque igual me queda unha persona sin nombrar, e todos somos iguales, que co seu janeiro de area podemos facenlle frente a estas festas. Porque eu quedo asombrado durante o ano que eu creo que temos unha joia en Rianxo, que temos que coidar. Así a coida o pobo, porque falar da Guadalupe é falar de todo Rianxo, porque ven xente de todos os sitos a ver a capilla da Guadalupe. Ven moita xente que este ano viñeron xente de México, que eu tiño unha chavale, este día pasaba pola rúa, e iban uns chavales con unha chavala de México, falaban, vamos enseñar a capilla, me dou esa consolidada que teño a chave, vamos a ver. É un vitina para que nos acompañe na procesión. Tambén podo dicir aos mariñeiros de Rianxo que colora moi ben ca festa de Guadalupe que respeten a procesión, que marca a línea da procesión e a imagen. Cabe destacar o 15º Feirón Mariñeiro, a feira de 1918, que se desenvolve os xoves, un dos días fortes da celebración. Un ano no que se presentan varias novidades, cun concerto en directo e festa dos 80 durante o Chupitaso e unha verbena infantil, o último día que precederá o acendido das bengalas. Para un pouco recuperar o día do Chupitaso, que estaba un pouco, pois, quizá en decadencia, ocorreuse nos recuperar outra vez, en vez de solo poñer música dun DJ, pois vamos a ter un grupo, un concerto en directo, e ademais decidimos ambientalo nos anos 80. Vamos facer unha festa dos 80 e polos comentarios que oímos por aí a xente está xa ilusionada, está buscando roupa, remexendo no fallado, nos baúles de roupa no fondo do armario, buscando a roupa máis semellante que teñan a esplidencia dos anos 80, non? Cos que moitos meramos. Entón, parece que ten boa acollida, esperemos a ver como sale, contamos que ben, polo menos as opinións son favorables, e que idea de continuidade, se gusta e se funciona, pois pensaremoslo tamén de cara a vindeiras edicións. A outra novidade con respecto á liña habitual da programación da Guadalupe é o último día, antes das bengalas, un pouco quizá para axudar a que os máis cativos da casa cheguen despertos e con ganas ás bengalas, organizamos unha verbena infantil
que tamén consta dun concerto en directo e despois dunha sesión de música, pois con moitas sorpresas, que máis vai acabar cunha sorpresa, non vou dicir, así obrigo-vos a que viñades e que vexades, especial para os cativos, que vai facer que podan aguantar un pouco mellor o tempo que necesitan para chegar ás bengalas. O domingo ás 12 oficiarase a misa na Capela da Guadalupe, cantada polo coro A Braira de Asados, seguida da tradicional procesión marítima. Ás 12 da noite, espectáculo de fogos de artificio acuáticos e aéreos. O luns día 10 voltará o Día das Guadalupeñas, que participarán nos diferentes xogos onde cada ano miden as súas habilidades, como a carreira de contedores, as cacha de ovos ou o tiro da corda. O que vamos a falar agora é do Día das Peñas, que é o luns. Empezaremos con ca quedada ás 11, o que lle pedimos ás peñas sempre que sean un poquinho puntuales, porque senón sempre acabamos ás 12. Faremos os xogos, hasta ahora só temos 6 xogos apuntados, hoxe temos unha reunión cas peñas para que nos traian máis xogos, máis ideas e demais. Os xogos son os bolos humanos, o pincha globos, o escocha ovos, a carreira de relevos, a nosa tradicional carreira de contenedores, e despois a corda. A acabar isto, ven a sesión vermú, como sempre, ás 2, e despois se subiríamos para arriba, para o Parque da Martela, onde empezaría un xantar musical, que sería a cargo de Pan de Millo. Este ano a Comisión de Festas vai fomentar a seguridade das mulleres coa posta en marcha dun punto lila e un servizo de voluntarios que irán identificados con camisetas lilas. Estarán preparados con protocolo de actuación ante calqueira denuncia dunha posible agresión. Os voluntarios en participar poden porse en contacto coa Comisión de Festas. Tamén se vai fomentar a recollida do liso cun concurso de fotografías depositando os refugallos de cada un nun contedor. As festas rematan o venres co acendido de bengalas e o canto da Rianseira.